Hoxe no podcast Galicia Calidade imos ter con nós o doutor Federico Martinón Torres. 2 anos seguidos, millor pediatra de España. Moitas gracias. Nada, encantado de estar aquí. Moitísimas gracias pola invitación, que non é o mesmo. Sei que eres un tío moi ocupado. Nada, non. Estás Para aquí. nada. Primeiro, se o presidente chama, hai que estar ao que sexa. Bueno, pero ademais, para isto, todavía máis. Pero isto é un chamamento especial. Bueno, Federico, xefe de pediatría do CHUS, recoñecido como mellor pediatra de España. 2 anos seguidos, investigador, un montón de premios. A ver, que che queda por conseguir? Ti eres moi novo todavía. Bueno, primeiro que os recoñecementos individuais son realmente recoñecementos para un equipo, para un contexto, non? Nada do que consigo é por min só ou para min só, senón que a través de un equipo de xente multidisciplinar. Estou nun sistema sanitario moi bo, rodeado dos mellores profesionais no hospital, de xente investigadora do primeiro nivel, e son fai moi sinxelo tanto liderar como acadar bons resultados, non? Con o cual, pois, sí, está moi ben recibir premios e recoñecementos, pero o mérito non é meu. Pero sempre hai algo máis que conseguir, por suposto. Sí, bueno, non se consigue nada sin un bo líder. Hai moi bons equipos, pero se non teñen un líder bo, por lo menos en medicina, mellor en política é diferente, pero en medicina seguro que sin un bo líder as cousas son máis difíciles. Bueno, eu supoño que, o que está claro é que se queres peixes tes que remollarte, non? Que hai que traballar e que, de feito, eu fun educado na cultura do esforzo, non? As cousas hai que pelexar por elas, pero é certo que os resultados ás veces non é só unha cuestión de esforzo, tes que ter esforzo, tes que ter consistencia, persistir no empeño e rodearte de xente máis lista que ti. E iso é a sorte dun consello bo que me deron dende moi xoven, rodearte de xente millor que a ti e irante moito millor as cousas. Eso está ben, ten razón. Bueno, era pediatra teu pai, moi bo pediatra en Ourense, pediatra teu tío, pediatra teu avó, 4 irmáns médicos. Sí. Sí. Vocación pola medicina había, xa, o de pediatría. Medicina é unha sorte e unha condena ao mesmo tempo. Non hai término medio. Realmente, se queres ser un bo médico, estás condenado a toda a túa vida a estudiar, a traballar non algo que, se non che gusta, se non te apasiona, se non tes vocación, estás abocado ao fracaso ou vas ser un mal médico para os teus pacientes. Ya que eu creo que a medicina é dos sitios onde as carreiras ou as opcións profesionais donde a vocación ten que ser máis forte. Médicos sen vocación, eso notase. Estou de acordo. De feito, iso é unha cousa que discuto cos meus alumnos na facultade moitas veces, non? É dicir, eu penso neles no médico que eu quero para min ou para os meus, non? Non só en que se sean moi listos, non hai ninguna dúbida, ou se para acceder á medicina tes que ter unha nota moi alta, pero non só basta iso, tes que ter unha capacidade de sacrificio, unha vocación que non se mide nas notas, non? É algo que é difícil de inculcar, eso é importante de cara ao futuro. Desde logo, os meus alumnos de medicina sempre lle digo, e sempre lle digo incluso cando os colle, que os colle a mitade da carreira, aínda estedes a tempo de deixalo. Eu fago unha carta de recomendación para outra carreira, se non estades dispostos a estudiar toda a vosa vida, e a non ter horarios, e a adiantar calquera prioridade do teu paciente, non, sobre outras prioridades na vida. Dis que non sentiches presión para facer o que faz. Non. Pero, oye, le pasamos o teu expediente, Premio Nacional, mellor expediente académico, sempre número 1, un montón de cousas, algo competitivo tes que ser, senón é imposible. Bueno, hai que ser competitivo e hai que poñer o esforzo. O que está claro que se faz algo hai que facelo ben. Eu non son unha persona de tintas medias. Se aposto por algo ou decido facer algo, vou con todas as consecuencias e poño todo o que eu teño para que eso vaya adiante. Bueno, o mellor, un dos mellores, vamos decir, pediatras de España, para min o mellor, é a moita honra, resulta que é tamén un dos mellores especialistas en vacinas. Falamos cada vez máis de vacinas, intentamos concienciar a xente da importancia, pero creo que todavía hai moitas dúbidas, moito descoñecemento. Agora, cando foi da COVID, volvéronse a poñer de moda, pero, bueno, ainda así había xente moi reacia. Se tiveras que explicar dun xeito moi sinxelo e moi resumido a xente a importancia das vacinas, que é unha vacina, para que sirve, por que é importante vacinarse, a ver, un minuto para explicarlo. Pois que se comporte como un galego, é o que lle diría, é o que lle digo a calquera que me pregunta de fora. Porque a verdade é que en Galicia, afortunadamente, non temos ese problema.
os galegos son de todo o mundo os que máis e mellor vacinan. Eso é unha De cuestión... todo o mundo. Sí. De todo o Sí. mundo. Podemos en unha determinada vacina estar no segundo posto, noutra no primeiro, pero globalmente as tasas de vacinación que temos en Galicia, no noso calendario vacinal, son as máis altas. Pero que eso é así, porque non nos repetimos porque o decides No, no. vos, ¿no? Que sois os que controláis. Pero claro, decir que en algunhas vacinas, sobre todo infantís, ¿no? Galicia está a cabeza do mundo, non decimos de España, nin dunha parte de Europa, de todo o mundo, ¿no? Co grande que o mundo e coa avanzada que está a medicina en algúns países, ¿no? Pois sí, e non é un fito aillado. É dicir, Galicia non sigue tendencias en vacina, crea tendencias en vacinas. E iso é o traballo de moita xente durante moito tempo, o alineamiento da parte académica, científica, da xestión sanitaria, da planificación, e despois da comunión da xente que cree, que confía. Os galegos somos persoas serenas, realmente no eido das vacinas, é unha comunión conxunta de todo isto. Non é unha cuestión só de ter moitas vacinas, temos o mellor calendario vacinal, sino de que despois se utilicen. E iso non é cuestión só de que digamos que as vacinas están ali ou que animemos a xente a vacinarse. É que a xente logo vacina os seus fillos e vacínanse eles. E iso é o verdadeiro éxito do modelo de saúde pragmática galega. De feito, eu penso que casi un modelo de país. A ver, Galicia foi pioneira en introducir vacinas non unha vez, moitas veces nos últimos anos. En eso ten moito que ver o sistema sanitario, o modelo de saúde pública, a decisión política de promover ou priorizar eso sobre outras medidas, porque ao final os recursos son finitos. Eso é un modelo de país. É un modelo que agora estamos a exportar e que a xente de todo o mundo ven a preguntar como facemos, pero non só que vacinas ou por qué, senón como facemos logo para implementalas, conseguir os resultados que acadamos, que despois publicamos en revistas moi importantes, pero que máis aló de iso, o que se traduce en máis galegos, máis anos durante máis tempo. Ese modelo é un modelo de futuro, é un modelo de país, que están a copiar en todas as partes. En Galicia, por poñer un exemplo que mencionabas fai un intre, fomos os primeiros do mundo en introducir a vacina frente a bronquiolitis, frente ao virus respiratorio sincitial. Anunciárchelo ti en primeira persoa no mundo. O primer rapaz do mundo en recibir de xeito gratuito como parte dun programa de vacinación a vacina frente ao virus respiratorio sincitial foi un rapaz galego. Desde entón, levamos 3 xeracións de recién nados galegos que recibiron a vacina. Estimamos que se evitaron ao redor de 2.000 e pico ingresos de latentes que son os nosos fillos, os nosos netos, os nosos veciños. Pero o máis importante é que non queda a cousa aí benefician os gallegos, que non é pouco, sino que a partir de iso, neste momento hai millóns de rapaces no mundo que están a recibir esa mesma inmunización baseándose nos resultados que fixemos en Galicia. E, por tanto, eso é verdadeiramente o modelo de saúde pragmática. É un gusto ver como agora os grandes países clásicos pregúntanos a nós, pero non só da parte científica, senón que contactan coa Consellería, queren saber os aspectos prácticos, logísticos, como se xestionou, como se adquiriu o produto, como se anticipou o escenario, e a verdade é que iso é un orgullo e para min é unha marca Galicia ao máximo. Galicia calidade nas vacinas. Sen ninguna dúbida. Penso que Galicia calidade en vacinas é un modelo que agora mesmo se está a copiar e a exportar, pero por mérito propio non de unhas cantas persoas, sino da comunidade galega en consulto. E ti que te moves por todo o mundo, non? Estás con xente de primeirísimo nivel, premios Nobel, supoño, algunha vera por aí tamén. Bueno, xente moi potente, son conscientes do esforzo que facemos aquí, bueno, que estábamos falando, ¿no? De que estamos en posicións punteiras en vacinas e investigación. Supoño que sí, ¿no? Por suposto. Vamos a ver, neste momento non damos feito incluso para atender as demandas moitas veces de información, de rotación, de vir a formarse connosco, de aprender o know-how do que estamos a facer nestos eidos específicos nos que traballamos. Eso é un motivo de orgullo, é un orgullo cando vamos fora e a xente fala de Galicia con nombre propio. Vale, a ver, agora vou facer 3 preguntas estilo broncano, así de resposta rápida e sincera, no, pero un poquinho menos comprometidas. Se tiveras que coller algo de Galicia, ¿no? E que andas, ya contabasme antes, ¿no? Moitísimo tempo por fora, estás cun pé nun avión, co outro aquí, e que ves moitas cousas, ¿no? Que hai por aí adiante, pero tamén coñeces perfectamente as cousas boas de Galicia. Se tiveras que exportar algo de Galicia, ¿no? Para que se coñecera por todo o mundo e todo o mundo disfrutara, que sería? Digo de outra maneira,
Tens que coller un cachiño anaco de Galicia Calidade para que todo o mundo o coñeza. Que escollerías? Bueno, pode ser calquera cousa, pode ser a tua profesión ou outra cousa. Esa é unha pregunta moi difícil. O primeiro que me veu foi gastronómico, xa cho digo. Bueno, Eso foi o primeiro que asaltou a miña cabeza. Eso non ten fallo nunca. Porque eso non ten fallo nunca e sabes que con eso non hai competencia en ningún sitio Con eso do mundo. podes ir con eso, despois van as vacinas, despois, como mellor tarxeta de Pero presentación. unha boa carta de presentación. Probablemente unha das cousas que temos os galegos é a capacidade que temos de recibir, de tratar a xente, que é unha seña de identidade que nos diferencia moitas veces en igualdade de capacidade técnica, non? O carácter galego, a súa fiabilidade, a amabilidade que temos é unha calidade que podemos exportar e que creo que cada galego que está en calquera parte transmite esa parte, non? Somos xente fiable, somos xente robusta, somos xente comprometida, xente confiable. Eu penso que son un aspecto xeral, non? Dos galegos exportable. Despois, por suposto, a parte gastronómica. E despois, se teño que, non sei, precisar máis, creo que agora mesmo un dos puntos máis potentes de Galicia no seu conxunto é o modelo de saúde pública pragmática. Volvo ás preguntas broncano, non? Decía, a ver, para o Dr. Martinón, a felicidade é 2 puntos. E a familia. A familia. Non teño ninguna dúbida. Aí é onde... Aí non dubido. Imagínate de repente que tes o poder de facer así, chiscar os dedos e aparecer nun sitio de Galicia donde vas poder estar unha semana sin ningún tipo de preocupación, coa tua familia, facendo as cousas que che gustan. É unha especie de paréntesis en toda a voráxine que vives normalmente. Donde sería? Unha semana para disfrutar e nada máis que disfrutar despois que che quedo o recordo moito tempo. Pois non teño dúbida tampouco. Iría á praia de Fonforrón. Gústame moito ese espacio. Por aquela zona sería moi feliz. Tiveches e tes e terás, non? Moitísimas oportunidades de traballar en moitísimos sitios, que o sigas facendo aquí, que non renuncies a sair e a falar de Galicia Calidade en moitos sitios, pero que queras seguir estando aquí, cos 2 pés aquí, na terra, e facendo medicina e pediatría e investigación, e movendo a eses equipos tan grandes, e motivando e formando desde aquí, desde Galicia. A verdade que é un orgullo. Eu che quería dar as gracias e bueno, se isto contribuye a que se saiba o que faz, o que facedes na pediatría, a importancia das vacinas, volvo a decir, fundamentais, pois moitísimas gracias. Eu creo que sí, foi unha honra e moitísimos éxitos. A verdade é que é un orgullo e eu cando falo de Galicia Calidade sempre digo, hai que dar exemplos. Pois diante mío teño un exemplo perfecto. Bueno, pois moitísimas gracias. Síntome abrumado polo que dis, pero tes o meu compromiso de seguir traballando por Galicia, exportando a marca de Galicia Calidade ali onde vai. Moitísimas gracias, Federico. Gracias. Nada, a ti. Bueno, Federico, como andas polo mundo adiante, como acabamos de falar, estarás en sitio onde fai frío. Bueno, isto tampouco, eu creo que abriga o susto, pero decorativo e identificativo é un montón, o sea que unha cazora de Galicia Calidade para un galego de Galicia Calidade. Muy bien, pues me encanta. Muchísimas gracias. Pues claro que la usaré. La usaré y sacaré buen rendimiento. Y si no, seguro que alguno de mis hijos me la intenta sustraer. O sea que muchas gracias.